Está moi ben que a Diputación teña este vínculo de colaboración tamén entre Diputación e Concellos que nos achegue a todos os puntos de Galicia ou da Coruña, da provincia da Coruña, o teatro no noso caso, ou as artes escénicas. Eu podo dicir que estou encantado de viaxar e de coñecer lugares, quizá coñezo máis auditorios que as propias vilas, grazas tamén a estes circuitos, non? Ao final, eu creo que o bo que ten a rede é ese saco onde podes buscar, tanto eu creo que para os concellos como a ti para ver as propostas dos demais, non? Creo que o Concello, en colaboración ca Diputación, os concellos teñen moita máis facilidade tendo ese catálogo de todos os espectáculos e de que ti podes escoller facer unha programación variada, non? Que senón sería ese mercado libre de cada un que se busca a vida para vender o seu material e creo que eso nos achega, no noso caso, por exemplo, a continuidade, despois de que xa levamos unha chea de anos levando espectáculos aos sitios, tamén o que che fai é ese vínculo de onde estuveche, onde funcionou o que levas, pois outros anos os programadores e os concelleiros de cultura, os técnicos, pois siguen te chamando, siguen che preguntando polas cousas, polas novidades que tes. Eu creo que a gran ventaxe é esa, non? A gran ventaxe é esa. Pois eu convido tanto aos espectadores como aos que programan que lle boten un ollo ás cousas todas que ten a Iné e un do 10 neste circuito da Diputación. Hai espectáculos de gran formato como Fariña, que sigue estando aí no catálogo deste ano, espectáculos de teatro e ciencia ou de comedia e ciencia, como Carbón, como Elemental tamén, que mesturan as dúas disciplinas, que creo que é fantástico, e despois eu creo que no que somos especialistas ou no que máis contidos temos é en comedia, os máis grandes, os mellores monologuistas de Galicia casi están todos no catálogo por Ainé, dende Osvaldo Digón, Isi, David Perdomo, Touriñán, que é fantástico, quer decir, toda esa tropa está aí no catálogo da Ainé, de Ondo 10, e despois as mellores cómicas tamén. Aí está Lucía Veiga e Marita Martínez con varios dos seus espectáculos, tanto de impro como de teatro, e despois monologuistas como Carmen Méndez, como Ledicia Sola, como Marta Doviro, que teñen o seu propio espectáculo a 3, que tamén está aí inscrito nesa rede para que a xente disfrute. Eu creo que nós o que podemos vender son risas e facer a xente feliz, entón que vayan ver todo, pero que o noso é fantástico.